Benvidos e benvidas un ano máis ao noso Festival de Nadal. Como en anos anteriores, temos preparado unha selecta colección de variadas actuacións, todas elas presentadas polos mellores presentadores e presentadoras do mundo mundial, é dicir, nós, os rapaces de sexto. Antes de nada, queremos agradecer a AMPA o riquísimo chocolate con churros con que nos agasallou. E tamén queremos avisar de que os maiores poderán coller churros na entrada que sobraron. Un aplauso para os da AMPA. Isto comeza xa. A primeira actuación correrá a cargo dos nenos e nenas de terceiro e interpretarán unha obra pequeniña titulada Os trasnos de Papá Noel, que prepararon o profe Begoña. Todo escenario para eles. Fufu, Fifi, Risky Risky, Colombia. Superhéroe. Ai, superhéroe. Non teño a caixa de superhéroes. Pois pono na das bonecas e despois de comer preparamos a caixa de superhéroes. Superhéroes, cas bonecas. Fufu, quítate do medio. Non estou no medio, estou tomando notas. Non teño a caixa de superhéroes. Pois pono na das bonecas e despois de comer preparamos a caixa de superhéroes. Superhéroes, cas bonecas. Escoitachedes iso? Eu sí. Eu tamén. Que será? Direito se te quitas do medio. Moi gracioso. É a bruxa das neves, que ven? A bruxa das neves? Que pasa? Que mala, que vai pasar? Tedes razón, son malas, moi malas. A bruxa das neves. Gústame soprar e soprar. Non me sopres. Soprar e soprar. Vai nos deixar congeladiños, como cubitos. E ademais, super pequeniños. E agora escondereimos onde ninguén os vai a topar. Váiseme caer. Que desastre, imos moi retrasados. Onde se meteron os estudiantes? Váiseme caer.
tardísimo, non vou chegar a tempo. Sábado 22, domingo 23, los 24 de decembro, que barbaridade. Menos mal que o ten aquí. Xa o tiña preparado, aquí está moi ben. Que vento tan frío de súpeto. Outra vez ti, bruxa das neves. A mesma que ríe boa. Todos os anos intentas fastidiarnos. Que fixeches cos meus trasnos? Adiviña, adiviñanza. Non teño tempo, agora verás. Non, as palmas máxicas outra vez non. Ara, agora non máis con o airesfrío fresco. Tardará polo menos 5 anos en recuperarse. Ho, ho, ho! Non pode ser a bruxa. Somos nós. Estamos encerrados. Socorro, socorro. Meus trasnos, pero onde estades? Aquí, na árbore. Bruxa malvada, pechaches nas bolas da árbore. Cuidado que vou. Ai, doime todo. Nené! Papá Noel. Cuidado que vou! Ai, doime todo. Naná! Papá Noel! Cuidado que vou. Ai, que cabezazo. Papá Noel. Cuidado que vou. Ai, que cabezazo. Papá Noel, non todos soltarte. Espera, que te axudo. Pero serás... Ai, que cosquerrón, pero serás bruto. Pois sen querer. Estás ben, pequeno? Papá Noel. Que risky! Non podo soltarme. Espera, que te axudo. Pero serás bruto. Pois sen querer. Estás ben, pequeno? Noel! Rascorroso! Hai que darse presa, mira de que desastre. Isto arranxamos nós un momento. Xa é 24 de decembro. Pois por iso mismo. Conseguímoslo outra vez. ¡Feliz Navidad!